trabajo van a andar así todo el día, falando de cans, Grabando. Hola amigos, No, hoxe non podo... No, vuelve atrás. Es que ha hecho el grabando y le da botón y te... Vale, no pasa nada, tío. O sea, puedes darle cuando quieras. Vale. No, se monta, no hay fallo, no lo vamos a usar. Ya está grabando. Hola amigos, hoxe non podo estar aí, pero... Din que Cruz Farsant vai estar en Cans, vai estar en Cans, vai estar en Cans. Todos los Bardem chegando de una vez van a estar en Cans, van a estar en Cans. Martin Scorsese que vai do revés, non pode ir a Cans, non pode ir a Cans. E Gaspar Noé, eu non vexo ben, vai estar en Cans, vai estar en Cans. Isabel Coixet montada nun tractor, non pode ir a Cans, non pode ir a Cans. O anano de Twin Peaks bailando cara atrás, vai estar en Cans, vai estar en Cans.